Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Un xeito de ser. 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 Marín, un xeito de ser. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete.
Un xeito de ser. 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 Marín, un xeito de ser.
Non a violencia física nin psicolóxica. Non a violencia económica nin a sexual. Non os abusos sexuais. Non o acoso sexual. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador. Non o machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non.
Y arrancaron en la segunda parte del partido. Bueno. No, la cena, fue la cena. Fue la cena. Y Castilla no se perdió. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete.
¿dónde vas, por Dios? Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Caminar, Alicia. Un xeito de ser. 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 Marín, un xeito de ser. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non.
Hay posesión, repito, vamos.
Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Caminar, Alicia.
xeito de ser. Un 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 xeito de ser. Marín, un xeito de ser.
Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non.
muy amistoso. Venga, pequeñillos, venga que seguimos, estamos en la fase buena. ¡Vamos! ¡Otros 5, vamos!
Valeria, ojo. Ayuda. Ánimo, venga. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina, Galicia.